Ola, boas, son Vicente e como membro do equipo no traballo de miradas docentes vou falar sobre os estereotipos, centrándome nos estereotipos na etapa infantil. Os estereotipos son comuns na vida en sociedade. Un estereotipo é aquela idea preconcebida sobre un colectivo normalmente con connotacións negativas. Son introducidas a miúdo pola literatura infantil e a educación. Hai varios exemplos de estereotipos nos que os vamos a destacar: os sexistas, nos que a muller é a que lle pasan cousas e o home fainas. Ves en contos como Carapuchiña Vermella, Brancaneves ou a Cincina. ¡Un manejo las tijeras! Yo gozo con la aguja. ¡Eso es cosa de mujeres! ¡Tú adornos traes si quieres! Tamén hai estereotipos raciais, de forma que as persoas racializadas a miúdo aparecen como os enemigos dos protagonistas. Shanghai, Hong Kong y Puyo. Con alos y camalón. E por último, os LGTB fóbicos, son antagonistas que son queer. Para intentar evitar os estereotipos, o máis axeitado sería abarcar estes temas na educación, non evitar que os pequenos sexan expostos a este tipo de literatura e educalos en valores igualitarios, dicíndolle o negativos que son. Música